Entón, a min gustaríame saber durante este proceso de coidar que emocións vos foron acompañando, porque sodes persoas que estades en estadios, digamos, moi diferentes, ¿no? Como acompañando persoas ao inicio deste proceso da doenza ou con unha doenza máis avanzada, máis ou menos que emocións vos foron acompañando respecto a coidar, pois ao mellor pois vervos sin axudas ou sin recursos e demais, ou vervos pois con suficiente ánimo ou con pouco ánimo, máis ou menos, algunha persoa así me quere comentar algunha cousa, unha pregunta así como aberta para que conteste quen queira, non sei se queredes por aí Irene, ti, por Bueno, exemplo, que levas... Bueno, Lola, vale, estupendo, xa que te animas, bueno, maravilloso. eu diría que non son ningún día igual, son distintos. Un día a mar de ben e outro día pois, saturadísima pensando que imaginacións sacarei para poder leválo o mellor que se pode, o mellor que Ujú, se poida. ujú. E bueno, un día moi ben, como ben digo, e outro día, pois, sacando alternativas, dicindo, pois, sacando cousas que inventándome, e así sucesivamente. Ujú. Agora que Vale. días iguales non hai ningún. Non hai ningún, ¿no? Como hai un abanico moi grande aí de Sí, emocións. Non sei se sí, algunha hai que persoa máis estar quere preparado compartir. que será mañán. Estar, bueno, hoxe xa fui, mañán a ver como será. Non me, agora xa non me sorprende, non, O sea, non hai como que require novedade. unha alerta tamén Sí, aí e demais. sí, Vale. E sí. algunha persoa máis quere así compartir un pouco así que emocións lle acompañaron neste proceso? Sí, eu podo decir que eu, en Adelante. principio, cando nos enteramos da noticia, para min foi pois unha fonda tristeza, un impacto moi grande, que se foi, tuve que irme adaptando para ilo levando un poquinho mellor. Daquela a miña muller tiña conciencia do tema, e como estaba enterada dende o principio do que tiña, porque si nos preocupamos de que estivese enterada, ela tamén pasou momentos duros e difíciles, pero conseguiu ela decía, voume propoñer curarme. Foi a ilusión que tuvo sempre. Eu me voy a curar. Era o seu... Entonces facía o que fixera falta. Despois, ao longo da enfermedade, das fases de degradación que van tendo, tamén eu vou pasando por eso, distintas variacións tamén de carácter, non? Cando, por exemplo, deixou de falar, que ten afaxia, unha afaxia moi grave, a comunicación prácticamente desaparece, porque non é quen de contarme nada, eu falolle moito, e ela ás veces parece que me entende, pero outras veces xa me mira como se eu fora un bicho raro que está falando aquí. E entón, a min esos momentos tamén me produce un baixón, pero procuro sobrelevalo o mellor que podo e, sobre todo, intentar empezar o día sempre con ánimo positivo e con optimismo de cara a como vamos resolver a xornada, que eu penso un pouco que temos que facer para intentar animala, poñerlle música, algunhas veces bailar con ela, en fin, así facer Ujú, cousas que lle dan un pouco de ánimo tamén a ela. ujú. Que crees que melloran as súas emocións tamén, non? Sí, Vale. sí, indudablemente. Hai un antes e un despois do diagnóstico. Eh, Total. o diagnóstico é moi importante mm, porque dá seguridade. Ujú, Quero dicir, nós, por exemplo, pois tranquilamente estivemos con unha situación sen diagnosticar, pois ao mellor 4 anos. E neses 4 anos, digamos que o emocional estaba por encima do racional, porque non sabíamos o que pasaba, non éramos conscientes do que pasaba. En cambio, desde que existe un diagnóstico, pois esas emocións contrólanse moito mellor porque o racional xa nos di como temos que o temos que asimilar, que o temos que entender. Por iso, Exactamente. claro, cantas persoas haberá que están tendo este problema, pero que nas súas familias non son conscientes de que o problema existe. Está Isso como aí. un non tabú, se está detectou. como un tabú, non, asóciase moito na sociedade, que bueno, creo que se me estou soltando, pero na sociedade asóciase moito, está mal da cabeza, está Sí. mal da cabeza, Mm. que é Ou indignante, a pero idade, non? existe. Como cousas da edad e Exacto, demais. exacto, un deterioro, a ver, non asocian que é unha enfermedade,
din que é un deterioro, de que a edad non perdona, é que avanzoulle e a edad xa está. E Por é eso como está. eu creo que é da maior importancia o divulgar, é dicir, o poñer no medio da sociedade o problema que estamos tendo, que están tendo estas persoas, facerles ver que non é unha cousa da vellez ou de que están tolos ou que están daquela maneira, non. E non simplemente que é unha enfermedade que están sufrindo, que é unha enfermedade que está na sociedade, e o que falaban de que había moita xente que ten na casa unha persona pois con determinadas alteracións e non sabe de que vai a vaina, pois iso é precisamente o coñecemento público desta enfermidade pode facilitar que esas persoas busquen axuda. Buscar axuda. Claro. Igual, Non sei se tiene por aí. sí, igual tamén, polo menos no meu caso, rodearnos de xente, polo menos na asociación na que está a miña abuela, sí que nos fixeron como cursos, charlas, non sei como chamalas, nas que nos explicaron, pois explícanche, pois vai pasar isto, ou isto mellor levalo desta forma, ou levalo desta, e polo menos para nós de axuda. Bueno, indo un pouco anterior, sobre as emocións e sentimentos e tal, nós sí que estamos nunha etapa, como estamos así ao principio, como aproveitar todo o que podamos, que penso eu. Entón, todo o que podamos facer, pois estamos aí en plan, pois a tope un pouco. No seguinte bloque de autocuidado, que xa falamos un pouquiño ao principio, de que era importante tamén que as persoas cuidadoras poderan cuidarse. Moitas veces non hai moito tempo nin moitos recursos, o que falades de carencia de recursos sanitarios e de axuda a domicilio e demais, non hai moitas facilidades a hora de poder unha persoa que cuidarse a sí mesma, pero sí que me gustaría que contarades así un pouco, e aquí que falarades todas as persoas, pois que cousas soedes facer ou recomendades facer para poder recargar un pouco de enerxía a hora de cuidar. Se puideses dar un consello ou unha mensaxe pois a persoas que están comezando a cuidar con unha persoa con Alzheimer ou con outra demencia, que consello lle daríades? Non sei se queren empezar, vamos ir un pouco do revés, da que fomos da outra vez, vou empezar por Toño. Vamos a ver, eu penso que, falando así, o que temos que facer, o que hai que facer, primeiro, ter unha dosis monumental de paciencia para poder afrontar determinadas situacións, porque a alteración ou variación do carácter e da maneira de comportarse da persona que cuidamos suele ser bastante drástica. Entonces, nosotros temos que aceptar determinadas situacións e comprendelas, aceptalas para poder atendela en condicións. Temos que buscar sempre a maneira de formarnos. É moi importante esta formación, porque de aí dependa que en determinadas circunstancias saibamos ou non como temos que resolvelas. E tamén o que falábamos antes é que tamén é fundamental ter intercomunicación con outras persoas que estean nas mesmas circunstancias que estás ti. Esa comunicación en un momento determinado podeche salvar, non digo a vida, pero podeche salvar dunha situación moi complicada, porque as experiencias que ten outra xente son valiosísimas para o que ti podas facer. Eu o consello que lle daría ás persoas que empezan a tratamento que están aos cuidados dunha persoa con Alzheimer ou calquera outra das demencias do capítulo de demencias, que é bastante longo, é que intenten poñerse sempre en contacto con unha asociación ou con unha organización que las hai en prácticamente todas as provincias de persoas dedicadas aos cuidados. Esas persoas vanlles abrir unha porta que cando ti te fan o diagnóstico e sales para a rúa, a tes pechada. En ese momento non sabes por onde tes que sair ni onde vas a facer. Estas asociacións axudan moitísimo. É un consello que dou e que creo que sería moi importante que o fixeran estas persoas que empezan eses cuidados. Vale, por aí, Carme, Bernardo, que consello lle daríades a persoas que vos poidan escoitar? Que soledes facer para cuidarvos ou que vos axuda? Eu teño claro que especialmente nese período escuro en que non hai un diagnóstico, pois naturalmente hai que consultar cos servizos médicos, claro que sí, pero se os servizos médicos non atenden convenientemente polo que sexa,
porque isto en parte tamén son enfermidades terapéuticamente novas, aínda que xa existisen antes, mas é agora cando se comezan a tratar, non? Pois, sí, acudir aos servizos sanitarios, mais acudir ás asociacións. Sí. Iso é fundamental, Importantísimo. sobre todo para conseguir máis rapidez á hora deses diagnósticos, sobre todo para pasar eses momentos tan difíciles da incerteza que se prolongan en moitos casos, pois, moito máis. Anos. Entón, naturalmente, informarse a través das asociacións, porque a nosa sanidade pública nin privada non está preparada aínda para isto, necesita un complemento. Entón, apoiarse nese complemento é, desde logo, facer o posible por asistir ou por informarse sobre o que é o proceso de acompañamento. Exactamente. E por aí, Lola, Pois eu, primeiramente, facer un diagnóstico. Hai que valorar, diagnosticar e tal. E segundo, pois armarse de moita paciencia, sacar alternativas para levar a mellor convivencia. Despois, con respecto a cuidarnos nós, pois sacar un pequeniño hobby do que sea, como por exemplo eu conto o meu caso, que leo moito, teño un libro no salón, teño un libro ao lado da miña cama, leo, cando é o tempo de horta, pois vou á horta, un día a semana, obligatoriamente, por la patología que teño, vou a pilates, e despois vir a estas charlas maravillosas, porque bendita hora en que eu souben que esta asociación me valía tanto para mí. Fun a unha charla que lle pedín de dousa casualidade que ven o alcalde pola nosa zona, pedínlle unha charla de Alzheimer e itos, e fui donde eu dixen, aquí é onde teño que ir. Aquí é onde teño que ir. E sempre que vin a isto, pois eu marcheime para casa con un sabor de boca maravilloso. E sempre dicen, aquí non estou de maravilla, porque calquer dúda nunca me vou encontrar perdida. E bueno, pois eu aconsellaría que todo o mundo estuvera en contacto con asociacións para facerse ver todo o que é isto, e iríamos programando un pouco a sociedade tal como realmente é, porque, a ver, esta enfermedade hai que vivila cas nosas carnes para valorala e saber o que é. E xa digo, pois, moita paciencia, moita vocación, moita empatía, é o que podemos facer. Outra cousa non hai. É moito cariño tamén. Bueno, eso ante todo. Eso, o cuidar dos nosos maiores é moita satisfacción que nos queda despois para contar. Para contar. e por último, Irene, por aí. Pois eu estou un pouco bastante de acordo e o que para min o mismo da asociación creo que é o que dá máis luz realmente. Polo menos no noso caso, sempre digo que nos deu a vida. Porque non sabes moi ben por onde tirar, que facer, e eles como que axudan en todo. E hai calquera dúbida, polo menos a nosa, chamas e che axudan. A labor xa que fan con eles é increíble, a labor que fan familiarmente, a formación que nos dan, que son os únicos que che dan unha formación de algo. Entón, iso, pois as axudas a nivel psicolóxico, a nivel papeleo, incluso, porque a veces o tema papeleo tamén todo o que piden. Entón, sí que eu tamén o veo, é o que, vamos, nós, grazas que foi o primeiro que fixemos, porque contactamos, foi un pouco casualidade e foi o mellor que podemos facer, a verdade. E nada, iso.